A escola leva desde 2012 en Galicia aplicando un protocolo sexista que se os nenos queren bonecas, miramos se son nenas. E se as nenas xogan ao fútbol e son brutas como arados de vertedeira, son nenos. E agora, é que os adolescentes son moi sexistas. Xa foron educados no sexismo dentro da institución que debe de ser a súa referencia. E o profesorado estivo abaneando esas bandeiras que defenden ese sexismo. Isto foi o profesorado. As escolas reiteraron e pediron e abriron expedientes a familias que só querían que o neno poidase disfrazarse de campanilla e pedir polos reis unha Nancy. E non por iso dicirlle que era unha nena. Isto fixo a escola. En Galicia, pioneiros, desde 2012. Levamos facendo isto, porque nos extrañamos de que sexan sexistas.